Ben, boa noite. Imos a comezar este pleno ordinario do 26 de xuño no Salón de Sesións do Concello de Muras. Punto número 1. Expediente 407-2024. Modificación de crédito. Bueno, xa trouxemos en dous plenos pasados proposta ao pleno. Empezamos ahora de sí. Vale. Ben, imos co punto número 1, parte resolutiva, expediente 407-2024, modificación de créditos. O Concello de Muras ten os orzamentos prorrogados e unha das medidas que sempre levamos a cabo neste Concello foi dar axudas ás distintas entidades asociativas que hai no Concello, que teñen sede no Concello. Esta cuestión, estes puntos, leváronse á comisión informativa do pasado venres e a proposta que se trasladou, tratando de facer un reparto xusto, seguindo criterios que xa viñan establecido de vellos e que o equipo de goberno considera que son acaídos vendo as asociacións que temos en Muras, a participación que teñen esas asociacións na vida local, a súa implicación, trouxose a esa comisión informativa o seguinte reparto. Para eso, xa que son os orzamentos están prorrogados, hai que aprobar inicialmente un expediente de modificación de crédito, como na modalidade de crédito extraordinario, que se financia con cargo ao remanente líquido de tesourería, resultante da liquidación do ano anterior, e a modificación da base de execución 38 das bases de execución do orzamento municipal do ano 22, prorrogadas para o ano 2024, do seguinte xeito. A entidade Asociación de Mulleres Rurais de Muras, o importe da axuda serían 5.000 euros, a TILA Amigos dos Cabalos, 4.000 euros, Asociación de Cazadores San Pedro, 1.000 euros, Asociación de Cazadores da Xestosa, 1.000 euros, Asociación de Cazadores de Abalsa, 1.000 euros e a Asociación Casa do Mel de Goente, 4.000 euros. Ben, a única entidade que non tería a sede aquí no Concello sería a Casa do Mel de Goente, que ten baixo o seu paraugas fanse actuacións en distintos concellos, o que abarcaría a contorna arredor do río Eume, o Concello de Muras, o Concello das Pontes, San Sadurniño, Moeche. Dende a Asociación Casa do Mel de Goente, dende o primeiro ano que se puxo en marcha a Feira do Mel, sempre estiveron con nós, asesorándonos, orientándonos por onde levar tanto a actuación cos distintos meleiros que hai no Concello, como o criterio a seguir a hora de facer a feira. Entón, aparece asignada unha cantidad de 4.000 euros. Hai tres asociacións, a Asociación San Pedro Cazadores de San Pedro, Asociación de Cazadores da Xestosa e a Asociación de Cazadores de Abalsa. No ano 22 tiñan asignada unha axuda de 600 euros, logo na xustificación non xustificaron, esa cantidade non se lles asignou, e este ano, o acordado con eles foi que se lles daría unha axuda
euros. Atila, Amigos dos Cabalos, tamén outra entidade que xira en torno ao mundo do cabalo, fan distintas actividades que veñen en beneficio do Concello e se lles asigna, en beneficio do Concello, entre elas unha importante como é colaboración na Feira do Poldro e se lles asigna unha cantidade de 4.000 euros. E a Asociación de Mulleres Rurais de Muras, unha asociación de mulleres que, falado conmigo, esta cantidade é a maior de todas porque existe un compromiso pola súa parte de executar dúas actividades socioculturais ao longo do ano e, isto sería un pouco o reflexo desa colaboración. Existe esa consignación, ou vaise crear esa consignación axeitada e suficiente na partida 326-48.000 de cara á aprobación das bases reguladoras para a concesión de axudas a estudiantes do Concello... Hai un erro aquí. Vale. Das bases reguladoras para a concesión de axudas a estudiantes do Concello de Muras por importe de 9.000 euros. Ben, vamos a aprobar tamén no mismo... Sí. Vale. Repito, levamos en este expediente o que son as axudas mencionadas anteriormente e tamén a creación, dotar as axudas de estudiantes que tamén vimos convocando dende o ano 2016, se mal non recordo, do Concello de Muras por importe de 9.000 euros. O expediente de modificación de créditos do vixente orzamento municipal adopta a modalidade de crédito extraordinario e financiarase con cargo remanente líquido de tesourería. Ben, ese remanente líquido de tesourería ascende a 25.000 euros. Logo de aprobar este expediente de modificación de créditos, farase a súa exposición ao público no Boletín Oficial da Provincia por 15 días e, unha vez aprobado definitivamente, aprobar, recoñecer e proceder ao pago de todos e cada un dos gastos afectados por esta modificación orzamentaria, que son os seguintes, dando traslado á intervención e tesourería para que eleven a efecto. Non sei, Eugenio, se queres comentar algo ao respecto. Sí, boas noites. Na comisión pregunteiche por que non se daba a axuda AMPA, dixeches que había un expediente aberto e gustaríame que o explicaras aquí diante de todos. Despois, tamén hai uns cazadores no Viveirón que teñen, por o que dices ti, a base en Xerguídoa, ou aí está como a base do Tecor, pero por regra de tres, como recibe axuda a Casa do Maldegoente, tamén deberían recibir eles, porque tamén fan o seu traballo na zona do Viveiró e co límite con Ourol. Entonces, creemos que deberían recibir unha axuda. E, pois, por parte do Partido Popular, pedimos que hai que reunirse, chegar a acordos e aumentar algunhas cuantías desas axudas. Entonces, o que deberíades facer é, xa que non vos guiades vos polos vosos criterios, pero non polos da oposición, pois deberíades vos reunir con nós, chegar a un acordo. Entonces, hasta que pase iso, nós non vamos a apoiar a idea. Ben, quen? Sí, eu, na comisión informativa, o 3 de junio o 3 de junio deste mes, presentei un escrito por sede electrónica ao Concello, dirixíndome ao alcalde, que se poido lelo, gustaríame lelo, pois expoño que, visto a falta de existencia de presupostos municipais para o ano 2024, o que provoca unha paralización en moitas das posibles medidas a tomar cara ao financiamento de obras, proxectos e incluso axudas e subvencións, tanto a estudiantes como a asociacións municipais, dende o Partido Socialista queremos propoñer ao Goberno local que se reúnan os tres partidos políticos da corporación para buscar un consenso
entre os mesmos e chegar así a un pacto para poder achegar como proposta ao Pleno a aprobación das medidas necesarias para proceder á aprobación das distintas axudas ás asociacións e incluso aos estudiantes, considerando necesario fixar uns criterios e unhas cantidades axeitadas para tal fin, sendo necesario, como no resto de propostas, a maioría dos membros do Pleno. E, por tanto, solicito que se convoque para tal fin os 3 partidos con representación no Concello e poder así concretar, se é posible, un acordo para o pago destas. Este escrito está presentado o 3 de xuño, o sea, o 3 deste mes. E a este escrito non se lle deu resposta. Cando se enviou a convocatoria da Comisión Informativa, revisando a información, pois vemos o plantexamento que fai o Goberno cas axudas. Como dixo Eugenia, na Comisión Informativa planteouse, porque a AMPA non aparecía, dixeches que había un expediente aberto que sí que me gustaría que se aclarara, e que os cazadores do Viveiró non estaban interesados na axuda e que ademais tiñan, que estaban asociados con Ourol e Xerdiz. Tamén se preguntaron cales eran os criterios que se seguían. Vostede dixo que eran criterios dos máis anos. Dos máis anos non, porque as cantidades varían e non están todas as asociacións aí. Ten un compromiso cas mulleres do rural para facer actividades por o valor deses 5.000 euros, por iso se lles dá, pero non se falou co resto das asociacións para ver se tamén tiñan un compromiso para facer actividades por Muras. Eu chamei a varios presidentes de varias asociacións para preguntar e non se puxo en contacto con eles para preguntarlles nin para facer unha memoria das actividades que lles gustaría facer ou como plantexarían as actividades para Muras. Polo tanto, considero que, as cantidades non son apropiadas porque se está fomentando a desigualdade entre as asociacións. Os criterios nos que se basa non son con fundamento, porque o compromiso das mulleres do rural teno, pero eu estou segurísima que tanto como cos cazadores, como ca AMPA ou como con Atila, que terían o mesmo compromiso para facer actividades por Muras, porque así mo trasladaron. Non considero que se deba igualar ou poñer por encima asociacións de fora do Concello, partindo da base de que a Asociación da Casa do Mel sí que é certo que colabora en moitas actividades, pero cando se colabora, por exemplo, na organización da Feira do Mel, hai facturas que se lle pagan á asociación, se lle pagan esas colaboracións. Entón non entendo como é que se lle dá unha axuda como unha asociación máis do Concello. En canto ao importe das axudas a estudiantes, son 9.000 euros, pero tampouco nos especificou como van repartidos, nin cales son os criterios que se van seguir, nin as cantidades que se van dar a cada estudiante, porque entendo que hai universitarios, hai rapaces no instituto, hai rapaces no colexio de Muras, o sea, que están facendo primaria. Entonces, tampouco se especifican cales van ser os importes nin os criterios que se van a seguir para repartilas. Entonces, desde o meu punto de vista, o que sí que me gustaría aclarar, que aclare por que os do Viveirón e os da AMPA non están metidos aí, eu deixaríalle a posibilidade a que deixe este punto aberto se quere chegar a un acordo nas cantidades. E senón, pola miña parte, traigo unha moción como proposta para darlle igualdade a todas as asociacións e que todas leven o mesmo importe. Ainda que considero que o que se debería facer é xuntarse, falar coas asociacións e ver se eles estarían de acordo, como as mulleres do rural, en participar, en ter a posibilidade de facer actividades para o Concello, para poder axustar esas cantidades a esas actividades. Bueno, vou empezar por vostede, por ti, porque eres a última en falar, despois se contesto a Eugenia. As axudas non teñen por que ser igualitarias, son equitativas, que son cuestións distintas. Sorpréndeme, Jenny, que fagaste mención a AMPA, cando formaches parte da directiva da AMPA, e se non, podese preguntar a número 2 da túa lista,
que é coñecedora do expediente. De todos os xeitos, eu creo que lle facemos un flaco favor a AMPA traendo ese tema aquí a pleno, para que todo o mundo coñeza a realidade. Entón, hai un expediente aberto. A secretaria, en calquera momento, tanto a ti como a Eugenia, vos dá acceso e vade a falar con ela e vos explique por que se fixo ese expediente, que hai dentro do expediente e cales son as consecuencias. Entón, é moi atrevida, eu creo, non quero ser, eu trato sempre de ser correcto, pero facernos o equipo de goberno responsables de algo que non provocamos, me parece moi atrevido, Jenny. Me parece moi atrevido. Podemos rirnos, eu creo que non é gracia, porque é diñeiro público, non é de risa, nin será... non é unha comedia isto, é diñeiro público. E entón, bueno, cando os veciños comentan que a AMPA se iban as familias de vacacións con diñeiro público, claro, a mí eso non me faría gracia, ni me fai gracia. Ben, pero eu recoméndolle, porque non quero seguir falando aquí da AMPA, me parece que é unha entidade que forma parte da vida social do Concello, temos un colexio polo cal nos preocupamos e invertimos moito diñeiro en el, e me parece, tanto pola túa parte como pola de Eugenia, que saquedes o tema da AMPA, bueno, vide ao Concello, pedides acceso ao expediente e logo, se o considerades no próximo pleno, falades e decides. Pero eu creo que, bueno, é moi atrevido e non se merecen os pais da comunidade educativa deste Concello ese trato que lle estades dando. Agora vou acabar primeiro e despois volvo a dar a palabra. Respecto ás axudas ás asociacións. Podemos estar de acordo, gustarános máis, gustarános menos. Aquí en este Concello hai un alcalde e hai un equipo de goberno. E ese equipo de goberno tomou esa decisión. Se o Partido Popular e o Partido Socialista, visto que coinciden nos seus argumentos, nas súas propostas, o que teñen que facer é vir aquí, presentar unha moción de censura e listo, poñerse de acordo e gobernan eles. E veremos despois, o tempo poñerá a cada un no seu sitio, pero sin acritude. O que non vou a permitir é que veñan aquí a paralizar, a bloquear o Concello, cheando rexistro de solicitudes, que moitas desas solicitudes levan aparelladas informes de secretaría de intervención, con un tempo limitado, e que logo digan, es que hai unha mala gestión. Por favor. Decir, a veces, o comentaba antes, coas miñas compañeiras de goberno, as propostas que traen hoxe a pleno, as preguntas que traen, pero en que mundo vivimos? Por favor, hai que ser serios. Sí, Jenny. Quero que conste en acta o comentario que fixo o alcalde conforme se beneficiaron as familias para ir de vacacións con cartos públicos, porque eso vai ir judicialmente. Entonces, gostaríame que vai en acta, porque se nos facemos eco de todos os comentarios que fan os veciños... Eu fago público, porque son o alcalde. Eu quero que conste en acta, porque iso vai ir judicialmente. Xa hai unha acta na que aparece que se me acusa a min de haberme beneficiado dese diñeiro, e van a ter que demostrar as persoas que o dixeron, e vai a ter que demostrar vostede, porque queda grabado e quero que conste en acta. Porque iso non é certo. Bueno, non, agora teño uso da palabra, por favor. Hai unhas contas, hai un libro de actas e hai un libro de contas que se lle presentou. Quero pensar que se lle presentou. Bueno, desde aquí pediuse que as contas da AMPA se presentaran. Daí o expediente que está fiscalizando nas contas. Eu non teño ningún problema en responder polo que eu fixen. Nesas directivas, que é certo, eu estaba nesas directivas, hai máis xente que tamén estaba nesas directivas e que tiña acceso a esas contas.
Eu en ningún momento fun tesoreira da asociación, que conste tamén en acta, e vai ter que demostrar o que acaba de decir. Vostede e máis as outras persoas que me acusaron deso, nada máis. Gracias. Por si non quedou claro, o run-run e os comentarios... Non, igual os run-runs, aos papeles nos remitiremos, porque eso vai ir ao xulgado. Perdón, bueno, podes ir ao xulgado a donde queiras. A donde queiras. Eu o que digo é que había familias, e o que me trasladan a min é que había familias que se iban de vacacións. Si te das por aludida, tes un problema. Si te das por aludida, si te das por aludida, no, si te das por aludida. O que estou dicindo, me reafirmo neso. Eu son o alcalde do Concello de Muras e era no pasado. E se me trasladan esos comentarios, bueno, xordo non son. E eu digo que iso vai haber que demostrar nun xulgado. E as contas creo que están aí para velas. Eu simplemente estou che dicindo e repito, o comentario que me trasladan a min é que había familias que se iban co diñeiro que se lle daba a AMPA de vacacións e eu non vou a consentir eso como alcalde. Vale? Bueno, moi ben. Pero as contas hai que mirarlas. Moi ben, pois... Moi ben, me parece moi ben. Ben, rematado isto, sí, un uso da palabra. Isto non se vai a convertir nun debate. Vostede fale no seu momento e ten logo rogos e preguntas e pode falar o que considere. Eu mesmo lle digo a Jennifer. Respecto á Asociación de Cazadores, as asociacións, a excepción da Casa do Mel de Goente, teñen todas a sede no Concello de Muras e todas as asociacións, creo que facía mención vostede a esa cuestión, teñen sede en Muras e entonces por eso se lles dá unhas axudas que non teñen sede en Muras e o que nos trasladan a min, os que nos trasladan a nós, a min en concreto, desa asociación de cazadores, é que non estaban de acordo e que así que non a querían. Vale? Sí, diga. O tema da AMPA, que preguntei na comisión, tanto decides que preguntemos a información nas comisións informativas e non nos respondes. Aquí tampouco non respondes. Pois luce a vosa transparencia, ou lucide a vosa transparencia que decides no goberno e decide os problemas que hai. Nós, e moita máis xente que hai no público, somos pais, e estamos aquí, sabemos o problema que hai. Así que, sen transparente, e conto. Ben, o mismo que lle dixen a... Un momento, por favor. Eu diches unha palabra, non me cortes, pídocho, por favor. Cando te interesa lucirte, luceste nos plenos, expándeste, dices e explicas todo claramente. Cando non te interesas, pasas palabra para outro tema. Dices que solicitemos os expedientes. Podemos solicitar, pero tardas unha eternidade ou en contestarnos ou en darnos acceso. Entón, iso está nas túas maus, de que nos días acceso a transparencia, pero non faz. E depois, as túas palabras, xa non digo polo que xaches a Jenny, pero en todos os plenos hai algunha alusión túa que vai directamente a tema personal de alguén que estamos aquí. Entón, esas alusións excusas decilas, porque van a tema personal. E creo que a ti non te atacamos en tema personal, atacámosche en tema político. Solo político como alcalde e representante do noso concello. Entón, non digas que nós tamén facemos alusións a ti. Bueno, eu creo que persoal, podrame botar en cara outras cousas, pero que alusións persoais creo que non fago. E que son correcto. Bueno, tiña que estar con outros alcaldes, entón diríame si son ou non son correcto. Ben, o público, por favor. O público, parece... Bueno, Enrique, en este pleno eres público e hai que guardar unhas formas. Entonces, se guardar as formas, podes estar dentro, se non, invítote a que te marches e que nos deixes debatir e falar. Vale? Ben, a respecto do tema das axudas, imos a votar. Expediente 407/2024, modificación de créditos. Votos a favor de aprobar as axudas para asociacións e dotar
a bolsa de as axudas para estudiantes do Concello de Muras, todo por importe de 25.000 euros. Votos a favor? 3 votos a favor. Votos en contra? 3 votos, 4 votos en contra. Non prospera. Vale, sería no 405, 2024. Ben, non procede, punto número 2, expediente 405, 2024, planificación orzamentaria. Punto 3, expediente 211, 2024, modificación de créditos. Ben, xa trouxemos dúas veces a pleno a cuestión de o pago de facturas de finais do ano 2023, algunhas facturas que estaban mal presentadas e que hubo que volver a presentar. Todas esas facturas hai que crear, hai que xerar crédito extraordinario. Dentro desas facturas había facturas do Fondo de Compensación Medioambiental, obras, como a obra do colexio, hai unha factura por 80.000 euros que non se pagou, no seu momento estaba dotada, estaba presupuestada con cargo ao Fondo de Compensación, os plazos da Xunta son os plazos que son, non se deu rematada a obra en plazo e ten que asumir o Concello esa obra. O mesmo acontece con liquidación, por exemplo, de Sergonsa, do Centro de Saúde, outra obra pendiente. Hai unha serie de facturas da luz de finais do 2023, de finais de 23, no Concello temos 4 traballadores, 2 persoas se encargan de administración e intervención e a partir dun momento determinado xa non se realizan pagos. Para poder pagar todas estas facturas hai que facer unha liquidación, o remanente líquido de tesourería que ten o Concello é 1.069.000 euros, o Concello ten cartos, só que hai que movelo de distintas, digamos, capítulos. Hai que movelo de capítulos e iso implica a votación, o acordo, a aprobación por parte do Pleno. Esta cuestión, como decía, este crédito extraordinario, este suplemento, xa viu 2 veces a Pleno, onde o Partido Popular e o Partido Socialista votaron en contra. O Concello, porque tivemos chamadas de distintos empresarios que tiñan pendientes o pago desas facturas, cal era o motivo? Envióuselles unha carta explicándolles que esta competencia tena o Pleno e é o Pleno que decide o pago das facturas ou non. Bien, o expediente sigue sendo o mesmo, o pago destas facturas ascende a 259.349,87 euros, dos cales 94.000 sería un recoñecemento extrajudicial de créditos. Eugenio, non sei se queres comentar algo ao respecto. Repetirme como os outros 2 plenos anteriores, que o tes moi sinxelo, retiraron unha única factura que pide o Partido Popular e ahora mesmo quen ten bloqueado ese pago de facturas eres ti ou o vosso goberno. Non creo que sexa o Partido Popular. Así que neso está nas vosas mans. Creo que é moi sinxelo retirar unha única factura. Ben, xa lle dixen nos anteriores plenos que é unha consideración súa, vinculando a unha empresa que presenta un orzamento aquí, sigue un procedimento, non hai ningún informe que diga que se fixo mal ese procedimento con esta empresa. A empresa fixo o inventario municipal e non sei onde saca vostede que a fin, ou non sei, nós non lles preguntamos ás empresas se son do Bloque, se son do PP ou se son do PSOE. Entón, está ben que faga esa apreciación. Jenny, non sei se queres comentar algo ao respecto.
Eu simplemente quero volver a decir, como dixen nos anteriores plenos, que hai uns informes desfavorables de Secretaría e Intervención. Volvo a ler palabras textuales do informe, visto que as obrigas económicas consideranse indebidamente adquiridas por concorrer algunhas das seguintes situacións: obligacións comprometidas en crédito, gastos para os que o Concello non ten competencias, subvencións encubertas e gastos comprometidos en expediente administrativo. Tamén revisando nos decretos que se nos facilitan para revisar agora para este pleno, vexo que hai un decreto no que se realizan pagos a empresas, hai un punto no que se pon, na resolución pon aprobar, recoñecer e ordear o pago das anteriores facturas con cargo a partidas correspondentes. Vemos a relación de facturas e vemos que está Repsol, que son facturas de contadores que van nesa partida extrajudicial, vemos Moncho Santomé, que é unha empresa que tamén está aí, vemos o Progreso, vemos René Rivas, vemos servicios dos concellos galegos, entre outras. Cando tuvemos a reunión que nos chamaches para o tema de se cambiáramos de opinión para o tema do pago deste expediente despois do pleno, eu comenteiche que había certas empresas que estaban prestando servicios como servicios dos concellos galegos e que iso que tiña que ir con unha licitación a un contrato para eses servicios, dixestedesme que non tiñades idea de facelo nin este ano nin po que ven nin ao seguinte, que non iba de sacar ninguna licitación. E fuche tú, Paula, que o dixeches. Entonces, como non se ve ningún ánimo de cambiar a situación, o meu voto vai seguir sendo o mismo, partindo da base de que son gastos ordinarios, a maioría deles, que non se pode utilizar a partida extrajudicial de crédito para realizar eses pagos. Polo tanto, se a xestión que estades facendo é a que bloquea os pagos das facturas, non digades que somos os demais, porque, como ben digo, hai decretos da alcaldía nas que se pon a autorizar, dispoñer e recoñecer o pago de facturas. Polo tanto, non somos nós os que bloqueamos as facturas, senón o procedimento administrativo que está facendo o señor alcalde para regularizar os pagos de facturas que non son procedentes. E nada máis. Bueno, eu tamén, Paula, pero sin ánimo de... Bueno, estás traendo aquí un decreto, imagino, un decreto de pago de facturas que corresponden a un ano en curso. O Concello ten orzamento. Eu creo que se explicou por activa e por pasiva que as facturas que veñen a un recoñecemento, a xeración de crédito extraordinario e un recoñecemento extraordinario, son facturas de finais de ano, algunha partida que se acaba, hasta o fondo de compensación non están dotadas, e hai que xerar crédito para poder facer fronte a esas partidas. Non é competencia do alcalde, quen decide o pleno. Todos os anos as aproba o pleno estas facturas, porque para o ano vai haber, non sei se esta cantidade, pero outras facturas que teñen que vir a pleno. É algo distinto ao que ti estás traendo aquí. Eu creo que é importante non confundir a xente. O 27 de maio se fixe un pago de facturas, non sei se este. Mañán ou pasado se vai a volver a facer outro pago de facturas. Todos os meses se fai pago de facturas. Bien, habendo orzamento, inda que sexa prorrogado, tiramos de aí. E o alcalde ordena, manda, é a literatura que trae cada pago que fai o Concello, e que non lle dé a cabeza porque é así, senón, bueno, ten unha secretaria aquí, secretaria interventora, que lle pode explicar o que eu lle estou dicindo. Estas facturas non teñen nada que ver con esas. Aquí hai facturas, bueno, tamén para que os saibamos todos, hai facturas de Repsol. Repsol xa nos enviou unha carta dicíndonos que como non se paguen estas facturas, se vai proceder a cortar o suministro de luz. Bien, quen é competente para pagar as facturas? O pleno. Se o alcalde fose competente, xa non lle traía as facturas aquí. O Partido Socialista e o Partido Popular. Entón, bueno, cando teñamos corte de luz, protestarán os veciños e virán a Xunta de Vigo e lles direi, pois mira, aquí non se pagan estas facturas e Repsol vainos a cortar a luz. Hai outra empresa que nos presentou unha reclamación, solicitud de pago de deuda. É o paso previo a ir
o xuzgado. Os intereses que cobran as empresas, o establece a norma, o marca a lei, e se non consúlteno, é o 10%. Botando contas, das 257.000 euros que ten pendiente o Concello, son 25.000 euros de intereses a finais de ano. Bien, se vostedes consideran que votar en contra do pago das facturas é unha boa xestión, bueno, pois alá vostedes e os veciños, pois aí exixirán o que teñen que exixir no seu momento. Nós somos responsables, as facturas hai que pagalas, se executaron os traballos, bueno, e este é o noso máximo interés. Vostede traerá eso aquí como se trae todos os decretos que se pagan un ou dous ao longo de todo o ano. É certo, vostede ven aquí, considérase que sabe e que entende, pero eu creo que traer eso aquí é confundir, porque eso non ten nada que ver con isto. Eso non ten nada que ver con isto. Ben, dito isto, imos a pasar a votación. Sí, perdón, por alusións tamén, perdón, Paula, falo antes un momento. Respecto do comentario que fixo Paula, eu estaba en esa reunión, e eu creo, e non quero adiantarme, pero creo que sí, no Concello temos que sacar moitas licitacións, moitas. O persoal que temos no Concello non dá feito fronte a todas as licitacións que se saca. Sacáronse 8 licitacións do Fondo de Compensación que están para abrirse os sobres. O Plan Único, Agader, incendios. Bueno, todo eso leva unha inxente cantidade de traballo detrás. Hai que facer informes, hai que facer pregos. Estáse traballando na licitación do prego do Trail das Vestas. Vamos a ter que sacar o do PAI, porque está para caducar. Estáse coa remunicipalización do servicio de axuda no fogar. Bueno, e o da basura estáse traballando niso, pero non se saca de un día para outro. Vale, entón, bueno, eu non sei, Paula, se queres comentar, eu creo que eso é malinterpretar o que se dixo naquela reunión. Bueno, vostede ten a razón sempre. Sí, bueno, eu non sei de onde sacaches iso, porque me refiero ás licitacións, a previsión é sacar todas, hai providencia da alcaldía, que foi o que te expliquei, non sei que entendiche, porque eu creo que non nos entendemos nas reunións, porque saen cousas moi dispares. Se me equivoco en algo, dimo, Jenny, pero eu o que che dixen, creo que che dixen que intentáramos sacar licitación para este ano para o Trail das Vestas e que non fóramos capaces, que non chegáramos a tempo. Hai unha providencia da alcaldía para o campamento e hai o que che dixo agora Manuel, Fondo de Compensación, Plan Único, incendios, que hai que sacar sí ou sí. E os recursos do Concello son o que son. O gallá puidéramos sacar todas as licitacións, pero levan un tempo. E hai licitacións que hai que sacar sí ou sí. Entón, que non a imos sacar, que non, me dixeches que non a íbamos sacar nin un ano, nin en 2, nin en 3, como se a min me dira a gana de non sacalas. Ojalá as puidéramos sacar. Vale, non sei, me equivoco en algo do que dixen? Non che cuestiono, non vos cuestiono a vosotros que saquedes o resto de licitacións, pero dixeches que esas cas que fixen eu alusións non iban ser... Fixeches alusión a da basura, nesa reunión, só a da basura. Só a da basura, vale, é igual. Bueno, mira, da igual. Da igual, sí, da igual. Porque, entre outras cousas, tamén se falaron de outras cuestións que están nas preguntas de cousas de veciños e fixestesme o mismo. Entón, como ben decides que eu non entendo nada. Non teño capacidade para entender, non entendo da administración pública, non nos entendemos porque eu non pillo a vosa maneira de expresarvos, pois non pasa nada, que seguimos así, que eu son como son, non pasa nada. Da igual, porque todo o que diga vai ser utilizado na miña contra. Entonces, eu pregunto, non vos preocupedes, non pasa nada. Pregunto unha cuestión, Jenny. O que eu acabo de decir agora foi o que falamos na reunión. Se che dixo que licitacións estaban pendientes para facer, cales non se puideran facer porque non houbo tempo. Se che explicou eso, que levaban un tempo. Mira, Paula, non intentes justificarte por encima do que acabo de decir, porque dixen claramente que en alusión aos contratos que eu fixen, que era o da basura, o da electricidade, entre outros, dixestes que non iba a ser nin para este ano, nin para o que ven, porque había moitas cousas a que atenderlles. Entre outros, eses contratos. Tamén fixen alusión a outras cousas, e outros rogos e a outros escritos que fixen,
e salidesvos pola tangente con todo, porque a vosa intención é facer as cousas como vos queredes. Eu vexo moi ben, pero despois a mí faime moita gracia que saquedes notas na prensa abrindo a porta do goberno ao Partido Socialista, e agora miro hacia os veciños. É moi bonito abrir as portas do Concello ao Partido Socialista, pero o único que se lle está intentando abrir as portas ao partido é que levantemos a mão a todo o que eles dicen. Entón, xa chega un momento en que xa non sabes que contestar. Porque aquí teño os escritos todos aos que fai alusión o señor Requeijo de todas as reunións que pedimos e de todas as cousas que leva proposto o Partido Socialista neste ano. Que lle dá moita gracia as preguntas que lle facemos ao señor Requeijo, pero esas preguntas están formuladas por veciños, así que agradecería aos veciños que vexan o pleno e que se fijen nas preguntas, porque moitas delas son trasladadas dos veciños. Entonces, se eu son corta de miras, e se eu non entendo as resolucións, nin os informes de secretaria, nin as conversacións con eles, pois agradecería cos veciños que me plantean a min a posibilidade destas prórrogas e preguntas que veñan ao pleno e que lle las faigan directamente. Porque igual é a maneira que teñen de entenderse, porque como eu non entendo nada... Gracias. Ben, visto que por moitas explicacións que demos nós tampouco consideras que o que se falou na reunión é iso, bueno, entonces estamos longe que ti falas unha cousa e nós non interpretamos iso. Ben, bueno, o que nos trae aquí é a xeración de crédito extraordinario para pagar esas facturas. Ben, votos a favor da proposición ao pleno de creación de crédito extraordinario. Votos a favor, 3 votos a favor. Votos en contra, 4 votos en contra. Ben, bueno... E para ese. Moi ben. Siguiente, rematamos a parte resolutiva. E, perdón? Sí, hai unha moción que presentou o Partido Popular a respecto do salario do alcalde. Parece ser que genera moita preocupación. Ben, o salario do alcalde xera moita preocupación, pero, sin embargo, o Partido Popular, que non teñamos médico en Muras, eso non lle xenera preocupación ninguna. Día sí, día tamén hai ausencia de médico e non vin ningún escrito, ningún comentario, nada nese sentido a respecto da ausencia do médico nun concello envellecido como este, logo da inversión que fixo o concello no centro de saúde, pois non. O importante é o alcalde do salario, o salario do alcalde. Ben, o mesmo acontece con educación. O concello ten que asumir gastos que non sei se van aquí neste recoñecemento, non van este ano, pero probablemente para o ano vayan, non? Logo das vacacións de Nadal, os pellets se agotaron no colexio. Entonces, se nos chamanos para dotar de pellets, porque estaba a baleira a caldeira e non había calefacción para os nenos. Bueno, o concello asume unha factura, cando non son competencias do concello, porque a Xunta de Galicia non dota de diñeiro o centro de Muras. O importante é o salario do alcalde. Ben, o mesmo acontece na gandeiría. Bueno, só hai que mirar o que temos no concello, explotacións con titulares, o dinamismo que ten o concello. Ben, polígono industrial, vais a facer unha mellora na Lugo 540. O concello presentou unha serie de alegacións e propostas de mellora, pois facer o desvío para o polígono industrial que está pensado facer sempre que a Xunta queira, para o cal temos unha empresa que xa presentou aquí un anteproxecto, unha memoria do que quería facer, creación de postos de traballo.
Entón, solicitábamoslle xa deixar preparado o desvío para o polígono. Ben, solicitábase un túnel á altura do Feira do Poltro, inda que o Partido Popular di que é un túnel para o alcalde, como se o alcalde fose o propietario, é dicir, cando se celebra a Feira do Poltro, que é feira de interese turístico galego, estamos traballando para convertila en feira de interese turístico nacional, bueno, non procede que onde se xuntan 5.000, 6.000, bueno, 4.000, a xente que toque, teñan que pasar por arriba da estrada por unha cuestión de seguridade vial. Ata o momento nunca pasou nada, pero pode pasar. Bueno, aí o Partido Popular de Muras non tivo nada que decir. E máis, solicitouse un paso elevado en Furco, que se fixeran camiños de servicio ao longo de todo o concello e unhas salidas adecuadas para o concello. O importante é o salario do alcalde, porque aquí non hai nada que decir. É dicir, as salidas que hai do concello de Muras, a salida que temos hacia Roupar, hacia Vilalba, non cumple os mínimos establecidos na normativa da propia Xunta. E o que ven previsto agora, tampouco. Pero aí non temos nada que decir. O que sale hacia Viveiro, hacia a Volta da Gañidoira, tampouco cumple os mínimos. Bueno, non temos nada que decir. Van a facer unha mellora nesa estrada, na Lugo 540, que divide parte pola metade do concello, que en moitos sitios non se vai a poder cruzar do norte para o sur, e vai haber que facer desplazamientos máis longos, porque se van a incorporar carrís adicionais. Bueno, está moi ben, a estrada vai quedar moi ben para aqueles que queiran ir á playa Viveiro e veñan de Vilalba, de Lugo, de Madrid, de onde veñan, pero para os veciños de Muras vai aportar moi pouco. Pero o importante é o salario do alcalde. No tema das facturas, acontece o mesmo, decisións que vostedes falan de gestión, de responsabilidade, de toda esa literatura que lle suman, pero onde poden mostrar certa aptitude e actitude tamén, non o amostran. No reparto do Fondo de Compensación Medioambiental, máis do mesmo. En Muras recauda a Xunta todos os anos por arriba de 2 millóns de euros. 2.200.000, vai variando. O único que nos dá o Concello son 500.000 euros. Eu creo que o equipo de goberno sempre que tivemos ocasión denunciamos esta situación, porque é un diñeiro que se xera en Muras e non repercute en función da súa xeración no Concello. E, bueno, e aquí tampouco tivo o Partido Popular nada que decir a este respecto. E máis, o outro día vin, nunha nota de prensa que sacaron, facía mención tamén ás subvencións de igualdade, porque sí que é certo que o Concello de Muras solicitou esa subvención de igualdade e está no posto 27. Ben, mala xestión. Mala xestión non sei a que se refire o Partido Popular. Si convocamos unha subvención e non a dotamos económicamente, claro, se piden os 300 e poucos concellos que hai en Galicia, claro, non dá para repartir entre todos. Entón, bueno, quen convoca sabe exactamente cantas vai a dar, inda que nos abra o abanico para que participemos todos. Entón, isto é o que temos. É dicir, se trata de focalizar na dedicación do alcalde, algo que teñen todos os alcaldes por aí adiante, un salario por un desempeño dun traballo, e cando non miran hacia o seu propio partido, nin a xestión que fan na Xunta de Galicia. Respecto a esta moción, ben, esta moción foi presentada a posteriori da Comisión Informativa, xa estaba o expediente pechado, e, non é unha moción de urxencia e non se vai a debatir. A respecto disto, a dedicación do alcalde aprobouse no pleno do 27 de decembro de 2023. Hai uns plazos para todos os membros da corporación para presentar
os recursos que considere. Non procede o debate desta moción e, bueno, hai un informe de Secretaría de Intervención que está a súa disposición por si quere velo. Non sei, vou a dar a palabra por si quere decir algo, logo non diga que non lle deixo falar. Eugenia. Antes de falar da moción, vou facer alusión ao pouco que me deu tempo a anotar. Porque sabeste vender moi ben. Aproveitas todos os momentos cando te atacan para venderte e decir que faz tú milagros en este concello. As saídas en Muras, mentira. Teño escritos, falei nuns plenos xa fai tempo, cando empezou todo o proxecto de mellorar a estrada Cabreiros-Viveiro, falei de que o Partido Popular, solicitamos á Xunta que se melloraran os accesos e saídas de Muras, sobre todo a da Agreste. Que se estudiara eso e que o mirara. Viñeron os arquitectos, fun xunto deles, falei con eles. Entón, que me dices? Que só traballas tú. Os demais traballamos, aunque sea desde a oposición. Non teño un sillón, nin teño un despacho, pero tamén traballo dende a oposición pedindo melloras para o meu pobo. E pedín moitas melloras por aí adiante nos accesos a Paleira e por aí adiante, perdón. Do Fondo de Compensación Ambiental, non me veñas dicindo que sí, que cobramos un montón de diñeiro en comparación a outros concellos. Pouco, eu refiro-me a que cobramos pouco. Pouco. E cada vez que vamos cobrar menos, e o pouco que cobramos, pérdelo. Porque casi 400.000 euros vai sair do noso bolsillo este ano. Porque tú non cumpriches o que che exigían as condicións do Fondo de Compensación Ambiental. Ese é o que nos vende o alcalde. Iso non conta, ni o vende de cara ao público. Despois dos gandeiros, eres o menos indicado, eres o alcalde menos indicado que digas que defendes os gandeiros. Tendo aí grabado unha moción onde o Partido Popular pedía que non se protexera o lobo, porque aquí hai moitísimos ataques, e vostedes votaron en contra. Despois tuvemos que ir a pleito e tuvestes que volver a votar. Pero temos que recurrir á xusticia para que podes apoiar hasta os gandeiros. Entón non me veñas vendendo ahora a que miras pola gandeiría e polos gandeiros. Miramos nós de defender os nosos animais con outros medios, pero non co apoio do alcalde. E moitas máis cousas que xa non me deu tempo nin de anotar. O da moción, sí, como tampouco non che interesa, non hai urxencia. Pero eu vou me amparar en base ao artigo 91.4 do ROF e pido que se vote a urxencia. Como dixeches tú fai un pouco nun punto anterior, quen decide moitos dos puntos que se falan é o pleno, non o alcalde. Entón, aunque non vai para diante a miña moción, gustaríame leela e falar dela. Porque considero que tanto dices da legalidade, tanto dices da transparencia, e como iba en contra do teu soldo e dos teus intereses, non repetiches nin esa votación. Porque nosotros en outros plenos temos que repetir hasta desempatar. En esa non. E tes a sorte, ou temos a sorte, de que está grabado no pleno do 27 de decembro do ano pasado, no minuto 9, máis ou menos. Así que a xente que queira velo, pode velo aí. Entón, volvo a repetir, que me baso no artigo 91.4 do ROF e pido que se vote a urxencia e poida ler a miña moción, ou a nosa moción. Ben, hai un informe de Secretaría que di que non procede e este punto non se vai a debatir. Vostede tivo os seus plazos a partir do 27 de decembro para presentar cantas alegacións, queixas, suxestións, recursos, tivo a súa man e tenos. Respecto á cuestión do lobo, da gandeiría, eu tamén teño animais, teño vacas, teño cabalos, como a vostede. Non sei se tantos, máis ou menos. O que non vou a permitir eu é que se use o pleno para quedarse ou para engañar os veciños e as veciñas. Porque vostede montaron aquí todo un espectáculo para estar na mesma situación que estábamos, na mesma. E eu falo coa conselleira no seu momento, e non tiña solución, ni non nos trasladaba a nós, que non era eu solo. Había alcaldes do PP e alcaldes do PSOE. 5 alcaldes aquí da Serra do Xistral. Entón, vostede ten a súa opinión e ten vacas.
o alcalde aquí de Muras tamén ten vacas e tamén se preocupa, e estou no Alto da Gañidora onde tamén hai lobos. O que non vou a permitir é eso, que se quede cos veciños e que os enganen. Ben, pasamos ao seguinte punto, rogos e dación de contas. E o seguinte... Solo quero que conste en acta que non se recolleu a urxencia que pedía o Partido Popular. Ben, actividades de control. A resolución da alcaldía está a disposición dos partidos, bueno, do Partido Popular e do PSOE, e quen queira consultalas tamén. Rogos e preguntas. Ben, por alusións, tamén se falou aquí de que non se contestan os escritos, non se dá resposta aos escritos. Bueno, foi salud, polo que se ve. Ben. Perdón. Non sei se foi aí. Miras aí tamén. Si vai ser aí. Non, sei. Non vai. Gravamos este. Sí, pode ser. Ben, bueno, por alusións. Eu aquí diferenciaría aos escritos que se presentan a respecto do bloque do Partido Socialista, do Partido Popular, que non teñen nada que ver solicitando reunións entre nós, non ten nada que ver coa vida municipal e coa propia dinámica do Concello. É dicir, o que falamos os partidos entre nós e as reunións que manteñamos, bueno, pues daremos contanos delas, pero non hai que implicar nin os funcionarios, nin os traballadores do Concello. Ben, hai unha serie de preguntas que presenta Jennifer, bueno, como portavoz do Grupo Municipal Mixto, Partido Socialista de Galicia, PSOE, unha serie de preguntas. Podíanos indicar cal foi o coste dos cargadores eléctricos que hai instalados en Muras e por que non funcionan? Van a poderse usar en algún momento? Bueno, aquí hai un expediente do ano 2022 donde aparece, foron financiados estos cargadores con cargo a Fondo de Compensación Medioambiental. Eso está parado, pues leva un proceso e, bueno, insisto no que dicen antes, claro, si temos que contestar a todos os escritos que se nos presentan, que presenta o Partido Popular, que presenta o Partido Socialista, que hai que elaborar informes, bueno, que levan o informe da moción que se presenta hoxe, é un informe de 12 páxinas. A secretaria de onte e hoxe estivo todo o día volcada nesa cuestión. Bueno, ralentiza o traballo, o funcionamento a diario do Concello. Bueno, pois hai un expediente, o 6/2021, onde aparece esta información. Van a poder usarse en algún momento? Dende logo. Hai que sacar a licitación e cando se saca a licitación se poñerán en funcionamento. Pregunta número 2. Un dos establecementos locais pregúntanos por que se tarda tanto en pagar as facturas de costes menores como é o seu caso. En ningún momento se requeriu ningún tipo de documentación nin de presentación errónea de facturas, como dende o Goberno se di para xustificar o retraso no pago das mesmas. Ben, eu creo, bueno, que este tipo de preguntas, por que non se pagan as facturas? Bueno, estas facturas están incluídas neste recoñecemento extrajudicial de crédito e non se pagan. Non se pagan porque o Pleno vota en contra do seu pago. Que nos conste non hai ningunha factura pendiente. Número 3. Canto vai a ter a ben o Goberno sacar as axudas da luz deste ano 2024? A que se debe o seu retraso? Bien, o Concello ten os orzamentos prorrogados. Desde este equipo de Goberno e este alcalde en concreto sempre se puxo énfase e especial atención a esta cuestión, porque para nós consideramos, bueno, que os muiños que están implantados no Concello de Muras implican
é unha instalación industrial que xeran uns beneficios no Concello e iso debe redundar nos veciños e nas veciñas. Levamos 8 edicións das axudas da luz, temos os orzamentos prorrogados e ben, o que non imos a facer é traer algo a pleno para que a oposición nos bloquee. Entonces, cando vamos a sacar as axudas da luz? A sacaremos cando podamos ter esa partida económica para poder facer frente a elas. A que se debe o seu retraso? Claro, este tipo de preguntas, por favor. Que se debe o retraso? Pois que o Partido Popular e o Partido Socialista bloquean o funcionamento diario do Concello. Vamos ter auga en Carelle este ano como prometeu o alcalde. Bueno, hai un expediente que todos temos acceso a él, que é o expediente 15-2024, o Partido Popular e o Partido Socialista sempre están pedindo acceso a expedientes, o fondo, bueno, tiveron que ter acceso a ese expediente porque se trouxe ao pleno. Fondo de compensación 15-2024, onde hai un proxecto que di unha das actuacións melloras nas traídas de augas municipal e donde está incluída esta actuación en Carelle. Bueno, vamos ter en Carelle este ano, como prometeu o alcalde, auga, sí. O alcalde, si pode, o que promete cumplio. O resto non sei que fan. Pregunta número 5. Que pasa coa instalación da fibra nas parroquias e lugares afastados do núcleo urbano? Ben, estas son as preguntas que fai o Partido Socialista. É dicir, un proxecto a nivel estatal que goberna en Madrid o Partido Socialista e trae un proxecto de instalación de fibra nas parroquias e lugares afastados do núcleo urbano. Pois terá que preguntar en Madrid como está ese proxecto, como enfocaron, non lle pregunte ao alcalde de Muras. É dicir, nos reunimos coa empresa que levou a licitación, que foi a Damo, e nos trasladaron certa información, pero cualquier duda hai que falar co Ministerio. Número 6. Por que seguimos sen protección algunha na Veiga e como segue o expediente da cadea do río da Veiga? Por que se poñen vallas cando hai un evento puntual e non se manteñen para o día a día e o uso habitual dos veciños? Ben, levamos un ano e medio, creo, aproximadamente, sin cadea. Na anterior incidente que hubo foi a caída do lavadeiro, que lle deu un camión, deulle un golpe, caeu o lavadeiro e alo foi. Hubo que pedir orzamento para reconstruílo. O orzamento de reconstrucción do lavadeiro foron 12.000 euros. Falados cos distintos seguros do camión, do Concello, bueno, ao final todos se van poñendo de perfil e os seguros asumiron solo o 30% desa factura, porque o lavadeiro, nese caso concreto, tiña un deterioro pola antigüedade, por tal e cual, e só nos asignaron un 30% dos 12.000 euros. A maioría pagou no Concello. Ben, o Concello de Muras ten uns orzamentos limitados e non está disposto a ter que asumir os deterioros que causan distintos accidentes. Bueno, neste caso foi un accidente. Na cadea da Veiga acontece o mesmo. O primeiro que se fai é poñerse en contacto co seguro do coche. Bueno, xa pasou un tempo porque non estaba claro que asumía, que non asumía, como se facía. Deuse parte o seguro do Concello. O seguro do Concello, bueno, o tema dos seguros, Paula, ti se veches con eso tamén, é un tema complexo e que ao final ninguén quere asumir o arranxo da cadea. Este ano, mes de marzo, por aí aproximadamente, un pouco antes, mándanos unha notificación dende o seguro dicíndonos, se debía ser a altura de febreiro, de que o orzamento que hai para arranxar a cadea son 10.000 e pico euros. Bueno, pois aceptan ese orzamento e se contrata unha empresa o 8 de marzo. E desde aquela, bueno, o que nos traslada a empresa, ese ferro é ferro fundido, bueno, ten que estar tempo seco, ten que estar ben seco, porque, bueno, se non soldan, ainda falei hoxe con eles,
propósito disto, bueno, estamos falando semana tras semana, e está pendiente de facer. Bueno, se vai arranxar porque xa está adxudicado e temos o diñeiro para facer levantar a cadea. O que nos recomendan é que sustituamos esa medida de seguridade por outra que sexa máis forte, porque eso ao final é fundido e con calquer golpe forte o levan. E pregunta a maiores, por que se poñen vallas cando hai un evento puntual? Bueno, dentro das distintas empresas que colaboran co Concello nos actos, a que viu a Romaxe tivo a ben, bueno, poñernos de balde vallas para ese día. Punto número 7. En que situación se encontran os puntos aprobados no Pleno por medio de mocións socialistas como son o amaño da carretera de Muruás, dos Carballás, a actuación das numeracións, actualización das numeracións das vivendas das calles Apóstol Santiago e Enrique Guzmán? Ben, o arranxo da carretera de Muruás, bueno, eu creo que todo isto a mí se me fai repetitivo porque creo que xa falamos moitas veces destas cuestións e os plenos están aí, hai unhas actas. A estrada de Muruás vais a arranxar con cargo o plan único, que se abriu estes días a licitación. É a mesma situación que fai 2 meses, cando contestamos esta pregunta. Esta pregunta xa se fixo aquí, e a dos Carballás igual, menos a das numeracións, esa non. A dos Carballás, bueno, arranxouse a estrada que vai a Veledo e alá ao fin do Concello, hacia as Pontes, e, bueno, falta a actuación dos Carballás que nos próximos proxectos que haxa, bueno, revisaremos eso e faremos as actuacións pertinentes. A actualización das numeracións das vivendas das calles Apóstol Santiago e Enrique Guzmán, está o expediente aberto, está para resolver, para traballar sobre o expediente. Número 8. Porque non se contestan os escritos enviados por sede electrónica nin os nosos propios do Partido Socialista nin os das peticións de certos veciños? Ben, eu creo que aquí os escritos que teñen que ser contestados se contestan. Non sei a que te refires con isto. Como, por exemplo, as solicitudes de auga para 2 lugares como son Casa Teita e As Cuíñas. Ben, eu creo que na última reunión que mantivemos se trasladamos cal era a problemática respecto das augas. Antes era un ben, ou entendíamos que era un ben infinito, e agora é un ben finito. Temos veráns secos que limita o consumo e, bueno, aquí en Muras, bueno, eu entendo que por tamén as obras de mellora que se fixeron nas distintas traídas, bueno, non temos eses problemas de consumo, pero non quere decir que se temos un verán seco de 4 meses ou de 5 meses, chegado o mes de outubro ou novembro, se ven seco, non haxa problemas de restriccións de augas. E entón, bueno, no caso de Casa Teita, creo que falamos desa cuestión, e das Cuíñas, o mesmo. Priorizamos o consumo humano ante o consumo de animais. Respecto ao consumo de animais, e xa para que quede claro, dende o Concello, aqueles veciños e veciñas que viñeron a falar con nós polo tema do suministro, bueno, se lles dixo que se facían as xestións necesarias para falar con medio ambiente e con augas para facer captacións no río. No seu momento, aquí tivemos unha demanda a ese respecto e o veciño non quería ir a buscar a auga ao río. Bueno, a auga da traída non chega para todos. Coas parcelas que hai en Muras e cada veciño solicita a auga da traída para unha parcela, entón temos un problema. 9. En unha das últimas reunións que mantivemos, volveu pedirse información sobre os rogos establecidos nos anteriores plenos que son necesidades dos día a día dos veciños, como as arquetas sin poñer nunha zona de Silán, auga para os veciños de Casa Teita e Cuíñas, bueno, isto entendo que é o mismo de antes, non? Ampliación da carretera das Cuíñas, por cesión duns veciños do Soterreo para tal fin, carretera de Astate, entendo que se refire a Astante,
E demais, vai ter en conta estas peticións en algún momento? Vai contestar os robos dos veciños ás mesmas? Vai facer algo respecto polos nosos veciños e veciñas? Pois eu creo que facemos este equipo de goberno e este alcalde moitas cousas polos veciños e as veciñas. Eu creo, se atendéramos os expedientes, a carretera de Astante non é unha carretera, é unha pista. Esta pista, está dotada no plan único, creo que se vai arranxar. Creo, non quero mentir. Ampliación da carretera das Cuíñas, por cesión duns veciños. Cando tivemos a reunión, xa lle dixemos, se vostede, neste caso concreto, eu falei cos veciños, e polos veciños non teñen ningún problema en facer a cesión dos terreos para ampliar ali, e ceden eles o terreo. Pediríamos... Bueno, pois cando teñamos un proxecto, un programa, unha subvención para meter, pois o meteremos. Nós non temos ningún inconvinte en levar esta obra adiante, pero hasta este momento, creo que cando mantivemos a reunión, lle dixemos, temos a cesión dos veciños, e vostede non sabía, vostede sabía que os veciños querían a ampliación da carretera, e nós trasladamos, e non é o mesmo que haxa espacio público, que haxa que pedir aos veciños. Ben, os rogos non se contestan, que me conste, eu nunca contestei un rogo aquí no Concello. Punto número 10. É notorio que na aldea etnográfica, dende fai tempo, hai un asentamento de colmeas que a simple vista carecen de identificación. É por elo que nos xurden as seguintes preguntas. Desde cando están instaladas? Está o asentamento debidamente autorizado? Quen é o titular das colmeas? Existe algún expediente de ocupación ou cesión de terreos? De non ser así, é consciente o alcalde que está a incumprir o decreto 339/2009 de 11 de xuño sobre a ordenación sanitaria e zootécnica das explotacións apícolas da comunidade autónoma? Bueno, aclárolle, porque vexo que tampouco fala con Mario Rouco. Non sei se lles pasou algo ou non. Ben, estuvo 2 mandatos con nós no equipo de goberno e levaba as áreas de medio rural. Unha das cuestións que se puxeron en riba da mesa e que el propuxo e que entendimos que era positivo era a creación, nesa colaboración que vimos mantendo coa Casa do Mel de Goente, dun apiario. O apiario con fins didácticos. Apiario. Isto está nos expedientes do Concello, que se poden ver. A instalación de colmea de abellas no apiario experimental, propiedade do Concello de Muras, sito na aldea etnográfica, con fins didáctico e de estudo das mesmas, comprometéndose o seu bo uso e mantemento en condicións idóneas. Ben, pois hai unha autorización aquí, primeiro fíxose obra do apiario, con cargo ao Fondo de Compensación Medioambiental, a propósito desta idea e desta suxerencia ou desta proposta que traía Mario. Autorizouse a Casa do Mel de Goente e, contactados con eles, eu entendo que sí, a explotación está dada de alta e, cumple a normativa. Entón, non sei isto, decreto e ordenación sanitaria e zootécnica e tal. Aquí había un proxecto, se fixo o apiario, se lle autorizou Casa do Mel de Goente, pero se lle pregunta a Mario, explícalle el, porque, el tamén foi o que estuvo detrás da feira do Mel de montaña. E, por certo, consensuábamos máis e entendíamonos mellor. A Casa do Mel, o apiario da aldea etnográfica cumpre coa legalidade e ten instaladas colmeas con fins didácticos e de estudio das propias abellas. Aquí en Muras temos moitos meleiros e, entendemos que é un potencial que hai que explotar e nesas estamos dende o equipo de goberno mentras podamos. Ben, e con isto, sí, a ver. Creo que nunha reunión en privado que tivemos, pedimos, xa que me daban as queixas moitos veciños que
que a ver se o Concello se facía cargo da limpeza dos cemiterios de Muras e do Burgo. Sei que se limpou o de Muras, pero o do Burgo non. Estes días, bueno, aí atrás, non sei hoxe, pero fai uns días o veciño dicíame que estaba a erva moi larga e que era unha vergonza un pouco de estar así nese estado, sobre todo nesta época que crece tan rápido. Entón, volvo a repetir, pido outra vez, que por petición de moitos veciños que visitan os cemiterios parroquiais, que se limpe o do Burgo e o de Muras. Despois, sobre a antena de televisión da Xestosa, tamén me diron as queixas algúns veciños que aí houve unha temporada que o parque eólico, que é o que suministra a luz á antena da Xestosa, estuvo parado, por mantenimiento, por algunha avería, entonces non tiña señal. Entonces deberíamos mirar, eu xa non digo xa, pero deberíamos mirar eso para non ter que depender dun parque eólico que se fai algunha manobra ou algunha avería que este a xente sin a televisión. A estrada da Diputación, que vai dende a Balsa, dende o campo da Balsa hasta o Ibeiró, leva moito tempo con dúas zonas en moi mal estado, cerca do cruce dos Rebordelos. A solución é poñer unha sinal de 40 e hai que pasar, pero en primeira é super despacio, porque senón desfais o coche. Entón, cando ten pensado a Diputación, se se sabe no Concello, arranxar esas dúas zonas que están en moi mal estado. O día das eleccións europeas, visitei o Colexio de Viveiró, como visitei o Colexio de Muras, para a miña sorpresa atopeime con unha farola da famosa Plaza do Viveiró, en nova Plaza do Viveiró, no chan, tirada, en peligro de que alguén que pasara no coche que non a vira e que tuvera un pequeno accidente. Horas máis tarde a farola desapareceu, pero apareceu un palé e un saco de pienso para señalizar a zona. Que me parece ben ter unhas horas por se non hai unha sinal ou unhas sinais de peligro ou algo, pero creo que dentro do Concello podíades sinalizar esa zona de outra maneira, porque eso botou moitos días, que teño probas no teléfono, que leva moitos días, non sei hoxe como está, pero botou moitos días, por menos uns 10 ou 15, sí. Entón, creo que tedes que tomar medidas en sinalar ben as cousas e non ter un palé e algo que non se ve, sobre todo polas noites. E por último, o Partido Popular pideu acceso ao expediente das festas patronais que temos dentro de 2 días. Reviseino así rapidamente hoxe, e as miñas preguntas son: se o convenio da Diputación está firmado en vigor, canto vai poñer o Concello e canto vai aportar a Deputación, e se existe expediente de contratación, se considera se as festas de Muras que se van realizar baixo o amparo da legalidade. Porque se o convenio non está en vigor, como se pode facer para contratar unhas festas e para contratar un seguro. Con todo isto, quero dicir que ao mellor temos unha contratación ou non existe tal contratación, certa ilegalidade. Bueno, o tema do cemiterio de Muras e do Burgo, temos máis cemiterios que donde os veciños tamén nos trasladan esta problemática. Estamos buscando darlles unha solución, pero nos cemiterios parroquiais cada veciño é propietario do seu espacio. Entón, cada veciño que teña un nicho ali debería encargarse do seu mantemento. E se hai que desbrozar, deberían desbrozar. E se hai que limpiar, deberían limpiar. Claro, entonces, ante esa situación que eso non acontece, este alcalde contactou cos responsables do bispado para intentar darlles unha solución a eso. O cemiterio, creo que isto xa falamos noutro pleno tamén, porque nos repetimos, o cemiterio de Muras, o cemiterio do Burgo, o de Irixoa, o da Balsa, o do Viveiró e o de Silán. Todos esos cemiterios son parroquiais e acontece o mesmo que en Muras, non hai ninguén que lles faga o mantemento. Ben, estamos buscando o encaixe e a maneira de que sexa legal o mantemento desos cemiterios. Cando teñamos, pois o traeremos aquí. A Iglesia está pola labor de que os manteñamos nós e nós estamos vendo a fórmula para
non ter que levantar reparos. Entón, bueno, vamos a buscar unha solución a eso. Respecto da antena da televisión da Xestosa, pois sí, está conectada a un muiño eólico, a antena, e xera enerxía o muiño eólico, ali arriba de Furco. Bueno, pensando que por ali só pasa unha liña de alta tensión e non temos luz cerca, e para esos repetidores hai que darlle luz continua, bueno, está difícil buscar unha solución a eso. Entón, bueno, tuveron unha parada os da empresa, que a nós non nos trasladaron nada, logo nos fomos enterando de que suministraban dende ali, pero esa non era a información que nos tiñamos. Bueno, falaremos ca empresa cando repotencien, que vai a ser pronto, e veremos que opcións temos. Respecto da estrada de Deputación, bueno, pois eso terá que falar coa Deputación, non teño constancia desto. Farola do Viveiró. Ben, sí, un vehículo tirou a farola, caeu ao chan, non me constaba que había un palé, pero bueno, se hai un palé habrá que quitalo e sinalizar aquilo de outro xeito, sí, non é moi bonito, tal, a plaza quedou bonita, pero se poñemos un palé ali cun trapo rojo, pois non. Entón, teremos que buscar unha solución a eso. E respecto ás festas patronais, a Deputación vai a financiar na súa maior parte as festas patronais, bueno, e cando teñamos ese convenio asinado, farase o procedimento necesario para que se faga todo dentro da legalidade. Ben, e con isto, sí, Jennifer. Non dixo nada máis. Con respecto ás preguntas que eu plantexei, cando vostede mostra o seu desprecio hacia as preguntas que plantexo, que sepa que non é un desprecio hacia min. Estas preguntas son planteadas polos veciños. Eu faigome eco do que os veciños me preguntan a min e lles pregunto a eles se traslado isto ao pleno. Entón, eu traslado coas palabras que os veciños me din a min. Con respecto ás facturas que fai referencia dun dos establecementos locais, non están nas partidas que están bloqueadas nin extrajudiciais, non están. Reitérame que lle está pasando nos cobros que vai pasando ao largo do tempo. Polo tanto, non son facturas que estiñan bloqueadas nin que estiñan presentadas mal. Co tema do da auga, hai fincas en Muras que teñen contador da auga que non teñen vivenda. Xa yo dixen na reunión, e vostede díxome que lle indicara cales eran as fincas. Eu presentei tamén un escrito facendo referencia a este tema porque eu non quero que se lle saque a auga aos veciños. Porque vostede despois trasladalle á xente o que quere. Logo dice que aquí vimos por oídas do que nos din. Entón, non quero que lle traslade a ningún veciño que eu pido que se lle retire a auga. O que quero que todos os veciños señan iguales. Se uns teñen auga para regar leiras e para darlle de beber aos animais, os outros tamén deberían ter auga. Se é limitada a auga, ten que ser limitada para todos, non só para uns. Polo tanto, non creo que considero que non está tratando a todos os veciños igual nese sentido. E, por último, xa, decir que co tema da carretera, da ampliación das cuíñas, na reunión, vostede díxome que eu solicitarei eso, dixenlle, vostede preguntoume se eses veciños estaban cedendo un terreno propio ou se tiñan escritura dese terreno que estaban cedendo, e eu maticelle que me parecería raro que un veciño vai a ceder o terreno do outro, que se supón que se cede un terreno que tería as escrituras dese terreno. Falei con eses veciños e si me dixeron que tiñan a escritura, tamén me trasladaron que vostede falara con eles para preguntarlle se eran os dueños dese terreno. Simplemente matizar eso, porque vostede sí que me dixo, veña vostede con eles e vendalles o favor de que se vai arreglar a carretera e que lles vai facer o favor de arreglar ese tema. Entón, simplemente matizar eses puntos, porque é moi bonito despreciar, parecéndolle que me está despreciando a mí, e realmente está despreciando os veciños. Gracias. E boas noites a todos. Non desprecio nada, simplemente lle digo que as preguntas que está presentando aquí xa se presentaron fai dous meses, en todos os plenos ordinarios temos as mesmas preguntas e teño que darlle as mesmas contestacións porque vostede ten a resposta a esas preguntas. Ten os expedientes, accede, está na corporación, pode acceder a eles. Respecto á auga, bueno,
non sei o que dixo, nin o que deixou de decir. O que teño claro é que nin o Partido Socialista, nin o Partido Popular, xuntos ou separados, me van a decir a min o que teño que facer, que vostedes son moito de propoñer para que eu decida e faga en función do que vostedes digan. Entón, si queren seguir bloqueando o Concello, sigan, e non se preocupen polo que faga o alcalde ou deixe de facer. Vostedes bloqueen. Respecto á auga, cando eu cheguei á alcaldía e ao longo destos 9 anos que xa levo aquí, había moitas conexións sin contador, e este alcalde puxo conexións naquelas tuberías que estaban e que existían e se puxo contador. Pero en ningún momento puxemos contadores que me conste nin para fincas nin para explotacións gandeiras. Respecto ao tema das facturas, aquí se pagan facturas todos os meses, xa yo dixen antes, hai un orzamento prorrogado e estamos pagando facturas todos os meses. Vostede eu creo que se trabuca e fala desas facturas que están pendientes do suplemento de crédito, onde o Partido Popular e o Partido Socialista votan en contra do pago desas facturas. E respecto da Estrada das Cuíñas, bueno, vostede dice que lle venda o favor, que tal. Bueno, bien, pode decir o que considere, total, non está grabado, vostede di unha cousa, bueno, estamos falando de cousas distintas, non? Entón, non sou o único que lle dixemos, e creo que lle trasladei, se trae unha proposta, bueno, por lo menos saber onde o imos a facer, con que veciños hai que falar, e se teñen o terreo, ceden o terreo ou non. Bueno, bien. Entón, creo que lle quedou claro que eran os veciños e o terreo. Sentido que non era tan desproporcionada a situación. Bueno, e xa ve, tomamos en consideración as cousas que di. A mí non me causa gracia, leva todo o pleno ríndose. Eu creo que as cousas do Concello merecen... Se contesto porque lle contesto, chico, que non estás de acordo comigo, chama a Mario, te vuelvo. Bien, probablemente fose máis constructivo que ti, é dicir, fose máis constructivo e non tan destructiva, e vir aquí a rirse. Eu creo que por este pleno pasaron concelleiros que podríamos estar de acordo, estar en desacordo, pero non viñan aquí a facer un paripé, unha fiesta, unha risa, bien, que ao final non repercute nos beneficios, no beneficio, no ben común dos veciños e das veciñas. E, bueno, se a vostede lle xenera gracia e risa, bueno, pois alá vostede. A mí non me xera ningunha gracia. O Concello, no tema das facturas, ten unha deuda que ten que asumir, e o decide o Pleno. E voulle a decir, outros compañeiros, outros concelleiros que estiveron aquí estarían en desacordo, pero en cuestións relacionadas con este tipo de cuestións, es decir, recoñecemento extraordinario de suplemento de crédito, bueno, o ben se abstiñan, non tiñan por que votar a favor, se abstiñan, pero permitían o funcionamento do Concello. O resto é embarrar e xerar lodo e lama, pero se están cómodos aí, bueno, alá vostedes. Ben, Eugenia, xa tiveches o teu turno de palabras, por favor. Por unha alusión de miradas. Creo que a xente que está aquí pode ver que girou a cara hacia min e dixo sin contador. Sin querer, xa de maneira inconsciente, xa faz alusións personais hacia min. Podes dicir, porque vai iso de sin contador. O decía porque ti estiveches no pasado mandato e esta cuestión xa o temos falado no pasado mandato, non? Tamén, sí, pero xa vai por alusión, xa miras hacia min por unha alusión. Bueno, pero non te sintas aludida, Eugenio, porque te das aludida por todo. É dicir, cualquier cousa mala que acontece aquí te das por aludida. Por favor, que sensibles estamos. Que de lodo e lama, pois tú tamén crees ese lodo e lama que hai aquí neste ambiente. Ti crees, non te sintas aludida. No, mirei para ti porque levas aquí 5 anos na oposición. Ben, con isto rematamos. Isto non forma parte do pleno. Pero nos plenos extraordinarios non se podía preguntar. Non. Ben, con esta cuestión, se queres algunha cuestión, eu falo contigo no Concello cando queiras. Ben, con isto damos por rematado este pleno. Quedan as facturas
sin pagar e as axudas ás asociacións sin aprobar. Boa noite.